Aprobamos definitivamente un documento de planificación para as próxima os próximos anos ata o ano 2024 que é a previsión das necesidades de solo industrial na comunidade autónoma. Plan sectorial de áreas empresariais 2014-2024, cunha actuacións previstas 117 actuacións en 95 concellos e que se desenvolverán en función da demanda de solo industrial que captemos na comunidade autónoma. Se trata, en definitiva, do primer documento, xa cos visto de prazo e todos os informes, o primer documento de planificación de solo industrial para os próximos dez anos na comunidade autónoma.